seguramente se falara de lumes provocados estaríamos falando de reproduccións. Hoxe fai exactamente 8 anos dende que subín por primeira vez un vídeo relacionado coa problemática dos incendios forestais ás redes sociais. Empezaría aí a barrenar esta idea de crear a canle Sabia Nova. A ver que opinas e comentade a vosa opinión nos comentarios. Estamos a 30 de outubro, 15 días despois do fatídico 15 de outubro, ese no que en apenas 2 días foron decenas de miles de hectáreas polo aire. Estamos xusto nunha zona queimada, ao lado do camiño, onde ainda hai zona verde. Se pode considerar casi unha zona de perímetro. Se miraba salir fume, cavamos un pouco e atopamos os de raíces e pedras que conservan o calor despois do que choveu. Isto, mirad a facilidade que un día como hoxe, cun vento de nordés, como favorece que se volva a reproducir un lume. Simplemente con un pouco de vento xa podemos volver a ter un lume en unha zona de perímetro que continúe con zona verde e que haya vento seco e demais. Volvendo a ter esta intensidade de vento, podría reproducirse perfectamente nas zonas máis afectadas lumes despois de chuvia e incriblemente, seguramente se falara de lumes provocados estaríamos falando de reproduccións dun lume 15 días despois. Pois aquí podemos ver, como non, a necesidade de rematar ben os lumes, vale? Apagar ben, controlar ben a zona de perímetro, porque é unha pasada. Presencia de vento e brasa e xa temos un lume montado.